Moi boas tardes a todos e a todas. Grazas por conectarvos hoxe este domingo 17 de maio, Día das Letras Galegas, nesta actividade de Xuventudes Socialistas de Ourense. E grazas a María do Carmo por aceptar a participar nesta actividade, a cal é unha profesora, bueno, catedrática de universidade, con moita traxectoria e con moitas publicacións de estudos sobre a lingua, sobre todo tamén porque isto mirei no onte, na prensa dun estudo sobre no que decías que os xuíces españois son os que máis saben de castelán ou algo semellante por un estudo que fixeras sobre a redacción das sentencias e todo, non? Pero, bueno, un currículum bastante denso e importante, unha das primeiras, a primeira das discípulas do autor homenaxeado este ano, Carballo Calero, pai do reintegracionismo do noso idioma. Eu non teño moito máis que engadir xa. A actividade queda en mans de María do Carmo e as preguntas todas deixámolas para o final. Entón, adiante, María. Ben, boa tarde. O primeiro que hai que facer cando unha persoa é convidada para falar nunha palestra, nun acto, para proferir unha conferencia, o primeiro que debe facer unha persoa cando a convidan é agradecer o convite. Máxime se ven de xente xoven que teñen toda unha vida por diante e é bon que demonstren certas inquedanzas polo galego, porque estamos na Galiza, non en Galicia. Estamos na Galiza, depois direi por qué. Entón, primeiro vaya o meu agradecimento. Evidentemente, vai haber unha deformación profesional, porque eu teño exercido a docencia durante quase 50 anos, por iso vou ser clara, a claridade é un principio que deben de ter todas as persoas que participan en actividades. Vou ser breve, a brevidade é outra das virtudes que a veces non se teñen en conta, por iso, cando digo boa tarde, xa se supón que é para todas as persoas que están conectadas. Non vou distinguir se son homes, mulleres, vellos, xovens, porque iso é irrelevante. E depois tamén vou ser concisa. É outro postulado básico en calquer actividade, en calquer lugar, e vou procurar ser precisa, e xa digo que vou dicer a verdade, toda a verdade, e máis nada que a verdade sobre don Ricardo, porque non sempre se dice toda a verdade sobre este grande da Galiza, como teño cualificado en varias ocasións. O meu relato, quería falar un pouco da biografía de don Ricardo, mas vexo que nos xornais aparece mutilada. Non me parece moito interesante detallar cando era neno, cando creceu, cando chegou á universidade, entrou un seminario. Só vou asinalar algunhas pequenas notas. Todo o mundo sabe que naceu en Ferrol. En Ferrol tamén naceu un líder do Partido Socialista que se chamaba Pablo Iglesias Pose, con dous eses, P-O-S-S. E en Ferrol tamén naceu Ernesto Berradacal, outro silenciado na Galiza, que é un dos especialistas máis importantes do mundo de esa de Queirós. E despois faleceu en Compostela, en Santiago de Compostela, no ano 1990. Foi profesor do Colexio Cingoi en Lugo, depois chegou a Santiago, foi profesor de instituto, e depois no curso 1965-66 pasou a ser profesor de galego da Facultade de Filosofía e Letras. Nos primeiros 4 cursos da especialidade fixémolas no edificio central da universidade e singularmente no curso 5º de Filosofía Románica, eu son da primeira promozón, por primeira vez na historia da Universidade de Santiago
pois había aulas de galego e o profesor era don Ricardo Carballo Calero. Sempre os profesores, había un grande respeito entre os profesores e os alumnos. A mí non se me ocorrería falar de Ricardo Carballo Calero, a non ser que sexa para citalo nun traballo. Sempre o chamábamos don Ricardo. E el trataba os alumnos de vocé. Agora dicen vostede que é algo horroroso, mas eu direi vocé, porque son coherente coas teses que defendo. Como coñecimos don Ricardo Carballo Calero? Pois en outubro do ano 1965, bueno, xa mencionei, non vou citar se participou no Partido Galeguista, depois falarei dese tema, do Colexio Fingoi tampouco vou falar, o doutoramento xa está posto aí, non hai que repetir, máis que o máximo defensor sería o ideólogo máis importante da historia recente da Galiza do reintegracionismo, porque o reintegracionismo non nace con don Ricardo, xa naceu, como direi, co padre Sarmiento e outros grandes elementos da filoloxía galega. Tampouco vou contar a súa vida, que foi moi dura, estivo preso en Xaén, tivo un grande vacío, a vida non foi nada bonita, por iso despois lerei un poema onde el diz que se viver foi triste, se quer morrer. Entón, claro, foi unha vida dura, con moitos problemas, mas era un home íntegro, era un carballo no sentido da dureza da árbore que temos na Galiza. E vou comezar en Compostela, curiosamente na Facultade de Ciencias, porque as aulas que había no edificio central da universidade, ali estábamos Direito, Químicas, Filosofía, e xa me parece que cando estaba en cuarto de carreira, espera un momento, cando estaba en cuarto de carreira parece ser que chegaron os de Económicas, e o primeiro comisario decano, creo, fora Carlos Otero Díaz, e estábamos ali todos xuntos no edificio central. Onde ministrou as aulas don Ricardo Carballo Calero a esa primeira promoción de filoloxía románica no curso 1965-66, na actual Facultade de Ciencias. Un edificio magnífico, non sei se o terán estragado, con esa fachada de pedra, e ali estábamos nunhas aulas os que viñamos do edificio central porque estaba en obras. Como era Carballo Calero profesor universitario? Pois falar que era un magnífico profesor sería algo redundante. Só vou mencionar algúns aspectos. Había as aulas teóricas, evidentemente, ele era un orador extraordinario e un grande pedagogo, e logo había que coñecer a bibliografía do galego, porque, claro, a bibliografía é un principio fundamental da ciencia. Non se concebe unha ciencia se non hai unha bibliografía por detrás. E entón, a primeira edición da gramática del gallego común, pois hai aí unhas referencias bibliográficas que os alumnos tiñamos que coñecer. Entón, claro, se falábamos dunha gramática, dun dicionario, tiñamos que saber quen era autor, cando se tiña publicado e falar algo. Outra actividade importantísima, que foi a que despertou en min o interese polo galego, e sobre todo supuxo que me iniciase no método científico, porque as ciencias son todas iguais. Hai unha observación empírica, hai unha elaboración de dos dados e despois unhas conclusións. Claro, non é igual facer un traballo científico na química, na medicina, do que na filoloxía e lingüística. Pois que nos ensinou don Ricardo Carballo Calero? Un dos traballos que tiñamos que fazer era recoller o galego falado polas persoas máis próximas a nós. E resulta que as persoas máis próximas a nós, o lugar onde vivíamos, pois foi a miña nai,
que era de Mugardos, eu nací en Mugardos precisamente, preguntaba a miña nai, mamá, e en Mugardos como se chama isto? Dicía, eso é unha xícara. Eu isto, e non podías preguntarlle falando en español. Se faz un inquérito sobre o galego, a lingua que tes que utilizar era necesariamente o galego. Que acontecía? A maioría das persoas que estudábamos, pois éramos dunha clase media ou non sei como chamalo, pero non éramos xente procedente de familias con certas posibilidades económicas. E entón, pois a min, como estaba naquela época traballando, recollendo o léxico do Grove, pois fíxenlle unhas entrevistas ali no Grove, os mariñeiros, da parroquia de San Martiño, e despois había outra parroquia, supoño que era de San Vicente. E fiquei moito satisfeita cando na primeira edición da gramática elemental do galego común, que está aquí, na páxina 66, don Ricardo dice se han registrado casos de cefeo en la comarca de Bueu, en la de Berín, etc. Y dice tamén, hay pues rotacismo o aspiración como en andaluz. Verde, también se registra rotacismo en el Grove, donde se oye verde, verdóblase, xurgado, verbal amar, ardeir. Estas formas, pues tiña tido eu, cando facía os traballos de recollida do material, e tivo a honradez de mencionar este traballo. Evidentemente non o conservo e lamento muitísimo. Mas este aprecio que tiña por min demostroumo máis tarde cando no ano 1971 defendín a miña tese de doutoramento, que foi a primeira defendida na Universidade Galega sobre un tema do galego, porque as teses de doutoramento había que lelas en Madrid. Entón, a primeira que houbo no Paraninfo da Universidade de Santiago foi precisamente no ano, no ano 1971 estaba o Paraninfo rebosante. Non, esa non é. Xa despois xa facemos. Por iso non acredito eu no PowerPoint e todas estas cousas. Despois xa veremos. Entón, pois, a tese sobre a fala do Grove foi lida en outubro do ano 1971 e ainda está sen editar e agora há unha persoa que está interesada en editala. En fin, xa veremos o que facemos. Entón, aquí este curso 65-66 deixou unha memoria perdurável na miña mente. Despois, por circunstancias da vida, aprobei agregados de instituto, fora nomeada profesora adxunta, ou non sei como se chamaba naquela época, de gramática histórica da lingua española, mas nese intervalo aprobei as oposicións a profesora agregada de Instituto de Lingua e Literatura Española, e a única praza que había na Galiza era de Ourense. E quixo o destino que aquí en Ourense coñecese o meu marido, non? No ano 68 aprobou cátedras de instituto e a única praza así onde podía seguir investigando na tese de doutoramento estaba en Mataró, en Barcelona. Ali estive en todo o curso 68-69, aprendín catalán, aprendín a bailar a sardana e aprendín algo da cultura da Cataluña, porque se tú vas a un lugar, o menos que tens que facer é aprender o idioma que se fala nese lugar. E podo dicer que os alumnos xa eran un pouquiño revoltosos. Por exemplo, un dos espectáculos que vin no ano 68-69 era queimar unha bandeira española en Mataró. Mas despois, era xente cordial, xente educada, e teño unha lembranza moito boa da miña estadía en Cataluña. Por destinos da vida, fun nomeada despois para traballar no Instituto de Ciencias da Educación desde a Universidade de Santiago e ali estiven até o ano 1972, que foi cando, entre ir con unha bolsa aos Estados Unidos pola Fundación Ford ou casar con meu marido, eu escollín casar con meu marido. Teño unha anedota singular de don Ricardo.
resulta que eu viaxaba moito, o ICE, o CENIDE eran centros de investigación internacional, pasábamos moito tempo en Madrid, despois viñan moitos expertos norteamericanos, europeus, e eu, claro, había que ir á igrexa pedir, para casarte tiñas que ir á igrexa, non sei agora como é, agora a xente non se casa, entón naquela altura había que ir á parroquia e eu vivía en Compostela, e a parroquia era a igrexa de Sá. Fun falar ali co cura, e dixen, sí, bueno, quería casarme, e dixe que eu non a coñezo, digo, non, porque eu viaxo moito, nunca tal dixera, porque dixo que entón necesitaba 2 testemunhas que acreditasen que eu estaba solteira. Era o mes de agosto, facía un calor en Compostela que non se aguantaba, e entón a quen digo, 2 testemunhas, e pensei en don Ricardo. E dixen, don Ricardo, mire, voume casar. E necesitaba que viñese ali a Sar para acreditar que estou solteira, que non estaba casada, perdón. Entón fomos ali, e asinou nun documento, habría que ver ese documento onde está, nunca se me ocorreu solicitalo, e preguntoulle ao sacerdote se el podía acreditar que eu non estaba casada, e a resposta foi moi característica de don Ricardo. Dixo, máis ou menos textualmente, até onde eu sei non está. Quer dizer, até onde el sabía non estaba casada. Mas o cura debeu de quedar convencido que non tiven problemas para casarme despois a Lana Lanzada no verao do 1972 e despois vir para Ourense, onde estiven de profesora catedrática no instituto masculino número 2, que era así como se chamaba, e despois do falecimento de Eduardo Blanco Amor, houve unha campaña dirixida por min para conseguir que lle puxesen o nome de Eduardo Blanco Amor. Despois de moitos traballos, conseguímolo a partir do ano 1980, 81, non me lembro, porque eu pasei despois para a Escola Universitaria de Formación do Profesorado, e aí está o nome de Eduardo Blanco Amor. E agora, pois, a xente fala de Eduardo Blanco Amor, mas en vida foi unha persoa proscrita, mal vista, en fin, a vida desta xente non foi nada fácil. Despois do ano 72, estou aquí en Ourense, comecei a traducir o Novo Testamento para o galego, e chegamos xa ao ano 1979, que é cando unha comisión elabora unha especie de normas de concordia en que estaba o Instituto da Lingua Galega, a Real Academia Galega, e tamén dicían textualmente a corrente lusista. Quer dicer que xa nesa época, no ano 1978 ou 79, pois xa teño aquí unha cita, un traballo publicado por min, onde dicía exactamente, bueno, non o vou ler, pero dicía que estaban todas as forzas, había primeiro unhas bases para a unificación das normas lingüísticas do galego, que era o resumo dos seminarios celebrados no ano 1976 a xuño de 1977, e despois, no ano 1980, están as normas ortográficas do idioma galego, Santiago de Compostela, 1980, e a Comisión Lingüística que as elaborou estaba constituída, entre outros, polo profesor Ricardo Carballo Calero, presidente, Ramón Martínez López, vicepresidente, e Xosé Luís Rodríguez Fernández, secretario. Curiosamente, este señor, posteriormente, foi un profesor catedrático de portugués e foi alumno meu, co cual teño alumnos moi distinguidos. Ben, aquí no limiar dicen algo que eu suliño, e está escrito, e o escrito permanece, verba volant, scripta manen, dice, prevemos unha futura reorganización da ortografía do idioma fundada en maior na tradición literaria e na conducta que orienta os sistemas dunha ortografía, pois máis histórica ou máis económica ou máis solidaria de outras formas do románico hispánico a que o galego pertence. Quer dicer, xa no ano 1976-77, don Ricardo estaba nesta liña, claramente, e está escrito e pódese consultar esta obra.
Que aconteceu? Como comezaron as novas propostas da normativa, xunto con un profesor do Instituto Masculino número 2, Xosé Luís Rodríguez Fernández, escrevemos esta Lingua Galega para primeiro de bacharelato, onde se publicou, evidentemente na Galiza non, publicouse en León, a editora Everest. Houbo varias edicións, polo menos 2 ou 3. E este libro eu consultei muitísimo a don Ricardo, seguimos as pautas, porque nesa altura unha das características que había por parte de don Ricardo era ser prudentes, ir introducindo esa reintegración da que falarei posteriormente, en función de unhas medidas, unhas pautas, ver como respondía a sociedade, e aquí estes eran as primeiras dos mínimos. Depois sería facelo máis avanzado até chegar á reintegración plena que se faría a partir deste ano 80. A raíz deste libro fundouse a Asociación Galega da Lingua. En outubro do ano 1981 foi legalizada polo Ministerio del Interior del Reino de España. E consta claramente no documento que aínda conservo que era para conseguir unha sustancial reintegración do galego no galego portugués. Entón, nós estábamos cumprindo exactamente a norma e estábamos legalizados. Supoño que non nos terán deslegalizado neste momento, porque legalizar e deslegalizar é algo bastante simples. Ben, entón, a partir de aí, comezamos a traballar, fixemos varias obras que non vou citar aquí, e foi no ano 1982 houbo unha homenaxe a don Ricardo na cidade da Coruña, organizada pola Asociación O Facho, porque don Ricardo en vida tivo bastantes homenaxes. Depois xa falaremos deles, non? Xa non. Non, vamos a... Cando vou na Coruña da Cancha... Aí estamos. Ben, aí en maio do ano 1982, O Facho, que é unha asociación cultural moito importante da Coruña, organizou unha homenaxe. En homenaxe había, primeiro falou don Ricardo, sempre falaba moi ben, e ali reunímonos, eu fun con unha profesora catedrática do Instituto de Ourense que se chama, como non me salgo o nome, bueno, está aí na foto, e tamén está doña María, don Ricardo, e eu estou do Ganchete. Estábamos, antes de ir para o xantar, Ángeles Abad, chamase a profesora catedrática de francés durante moitos anos, e que estivo casado con un médico moi coñecido de Ourense, non digo o nome, porque ninguén ten que saber todo. Pois aí nesa fotografía, curiosamente, estamos os discípulos e amigos máis próximos de don Ricardo. Citalos todos sería extenso, mas si poden verse ali 3 mulleres, Curra, Araceli Herrero, Elvira Souto, no centro estou eu, como se pode apreciar, e despois homes, homes coñecidos, por exemplo, Claudio López Garrido, Ramón López Suevos, Martiño Montero Santalla, Xosé Luis Fontela e don Ricardo. Entón, esa foi unha homenaxe en Coruña no ano 82, quer dizer, xa foi recoñecido en vida por discípulos e amigos. Como consecuencia desta actividade da Asociación Galega da Lingua, e como éramos un pouco imprudentes, sen diñeiro e sen nada, decidimos organizar o primeiro Congreso Internacional da Lingua Galego-Portuguesa na Galiza, e onde fixemos? En Ourense, porque aquí estaba eu, era máis fácil conseguir axudas, poder contar coa Caixa Rural, ter algunha entidade que ofrecese un viño aos congresistas, e aquí estamos o 23 de setembro do ano 1984, na esquerda, pola esquerda por a min, non sei se aos que ven será pola direita, a esquerda está o profesor
Celso Ferreira da Cunha, o maior filólogo e lingüista do Brasil. Era profesor catedrático na Universidade do Río de Xaneiro. Está o vicerreitor da Universidade de Santiago, o profesor doutor Cortizo. Penso que faleceu hai pouco tempo, un ano, non podo dar a data exacta. Despois, a única muller son eu, non pasaba nada, nunca... E depois está don Ricardo no centro da mesa, porque na mesa estaba presidida por ele e por min. Despois, segue o profesor doutor Óscar López, catedrático da Universidade do Porto, e o que está máis á direita da fotografía era naquel momento o presidente da Cámara Municipal, o señor Tabarés. Entón, a pesar de que éramos luxistas e tiñamos cornos e éramos unha xente rara, non sabía o que éramos, tivo un respaldo bastante importante da comunidade científica internacional e tamén por parte das autoridades de Ourense. Despois falarei disto. Aquí na miña biblioteca están as actas do primeiro congreso, que están aquí, o segundo, o terceiro e o cuarto. Con posterioridade, porque aparte de congresos, aparte de cursos de galego, seminarios de galego, palestras, etc., organizamos un segundo congreso no ano 1987, non é en Buenos Aires. Pero iso, perdón, ven antes isto. Entón, no verao do ano 1985, aproveitando unha efeméride relacionada coa vida de Rosalía de Castro, os amigos do idioma galego de Buenos Aires convidáronnos ao profesor Carballo Calero e a min a Buenos Aires. Entón, as palestras, non as charlas, iso é moi coloquial e despectivo, tiñan lugar na biblioteca do Centro Galego de Buenos Aires. Estaba situada próxima a un corredor por onde pasaban para as consultas clínicas. Era un local non moi grande, había, non sei, podrían entrar 70 ou 80 persoas. Entón eu dixenlle o vello Abraira, como se chamaba, oe, Abraira, aquí non vai entrar a xente, van quedar fora, isto, non te preocupes. Os únicos acontecimentos que teñen valor aquí é que digan, había tanta xente que non podíamos entrar. Non hai cousa máis triste que o salón estexa vacío. Don Ricardo, como sempre, falou de Rosalía de Castro, unhas conferencias magistrais, e eu expliquei un pouco, lingüísticamente, os versos de Rosalía de Castro que dicen «Prove, Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida». E fixe un análisis sintáctica, causal, en fin, todo moito ben. E despois foi publicado no Congreso Rosalía que organizou a Universidade de Santiago. Esta experiencia en Buenos Aires foi moi positiva e agora que vexo a foto todos os que están aí, o único que está vivo é o profesor Ixino Martínez Estévez, que segue mantendo, foi o sucesor de Carballo Calero nas aulas de galego na biblioteca. Foi unha emoción falar no mesmo lugar onde falaba Castelao. Entón, ali estaba a presenza de Castelao, respirábase no ambiente. Tamén estivemos na Chacarita, fomos ver onde estaba ali a súa lápida e todo, foi moi emocionante. Outra actividade, pasamos a seguinte, xa entramos no segundo congreso internacional. Non, é en Rianxo. É a fotografía que está na Paraninfo da Universidade de esa. No ano 1987 fixemos o segundo congreso internacional da lingua galego-portuguesa na Galiza. A sesión inaugural fíxose no Paraninfo da Universidade de Santiago. Eu estaba aí presidindo a sesión, don Ricardo, facendo uso da palabra. A súa direita estaba outro escritor ignorado da Galiza, Xenaro Mariñas del Valle, un autor teatral fabuloso, ignorado e silenciado. En fin, todas as persoas que valen na Galiza costuman ser silenciadas e postergadas. Porque non sei por qué. Porque precisamente como valen moito, molestan aos medíocres. Entón, este congreso internacional
foi un suceso grande, había 440 inscritos, fixemos sesións en Compostela, no Paraninfo, as actas do Congreso aparecen moita intervención, o número de filólogos e lingüistas foi impresionante, viñan de Alemanha, do Brasil, de Portugal, viñeron cataláns, vascos, valencianos, tiñamos sesións na Caixa Rural, e depois tamén utilizamos o Salón do Ateneo, que estaba aquí, entón era toda a proximidade, en fin, foi, eu recomendaría a xente que lese as actas deste congreso, e aquí don Ricardo fixo unha exposición magnífica sobre o discurso de Sánchez Albornoz, as cartas cruzadas con Castelao. E utiliza unha metáfora moi bonita, comparaba dicendo que o galego, xunto cos produtos galegos, ten que ser galegos. E se son galegos, terán maior proxección e mérito. 2 anos máis tarde, fomos a Rianxo, en xaneiro do ano 1986, debeu de ser o 7 ou 8 de aí estou eu. Facía moito frío. Estamos todos, eu abrigada, ali eu fixen a introdución do acto, despois falou don Ricardo unha oratoria desas magníficas, aí o vemos unha posición moi característica del. Por parte da GAL seríamos 400 persoas, evidentemente todo o mundo pagou a súa viaxe, pagaba, antes ali ninguén cobraba ninguén, non había liberados, nin ali todo o mundo tiña que traballar sin cobrar, e que non se lle ocorrese, mira que eu veño, non, pois pagas túa viaxe e nada disso. Aí pois está escuitando, tamén falaron varios poetas, leron poesías, lembro concretamente o Xosé María Monterroso, mas houve tamén outros participantes. E seguimos despois con, no ano, antes de ir a Rianxo, resulta que a GAL tiña publicado Letras Galegas, no ano, que está aí nos libros, é do ano 1984, pero deixa, despois ao final xa facemos a referencia. Estas letras galegas, ao final falamos delas. Don Ricardo, nos últimos 10 anos da súa vida, quixo que a súa mensaxe lingüística ficase absolutamente clara, precisamente para que non se manipulase nen o seu ideario, nen os seus postulados, nen o seu compromiso coa lingua e a cultura da Galiza. Mas o labor de normativizar conferencias, palestras, discursos, necesitabas axuda. Entón, pois, eu colaborei no que pude na edición e preparación deste libro, Letras Galegas, que tamén recomendo a súa leitura. Hai aquí un texto fermoso dedicado á louvanza do viño do Ribeiro. Eu fora con meu marido a Ribadavia precisamente para escoitalo. E está, aquí está, nas páxinas dice Louvanza do viño do Ribeiro. E aquí dice Santiago de Compostela, desde a Carreira do Conde, que é onde vivía el, pois até a Praza de Mazarelos, viñan as xentes, e fai unha comparación lindísima entre o viño do Ribeiro e a lingua. E dice aquí, mas se o Ribeiro ha de ser Ribeiro e o galego ha de ser galego, o que é o mesmo que dicer se o Ribeiro e o galego queren ser algo e non nada, han manter as esencias que os fixeron seren o que son, o que teña ouvidos que ouza, e o que non que o interprete. Compara o viño bon co galego bon. Está aquí, está todo escrito. Paso despois a outro... Despois nese intervalo, Carballo Calero publica Escorpio, que foi un suceso importantísimo na literatura galega, e aquí foi publicado no ano 1987
por unha editora Sotelo Blanco, que está en Barcelona. É curioso, sempre temos que publicar fora. E aquí está, pois, aquí, bueno, escrito por él, sen mudar nada, nen alterar nada, estas hai que lelas así na súa versión original. Tamén despois, con posterioridade, pois pedímoslle que fixese poemas. Entón, entregounos as cantigas de amigo e outros poemas. Curiosamente, as obras que estou citando non aparecen citadas en todas as informacións bibliográficas que se recollen hoxe o Día das Letras Galegas. Non sei que pasa, existe Cantigas de Amigo e outros poemas, existen letras galegas, existen tamén, de que falarei despois, as revistas agalias. Este libro de poemas son textos producidos entre ano 1980 e 85, inéditos quase todos, mas ningún recollido en libro. Figuran dados moi interesantes. Algún crítico dixo que era un libro máximo de erotismo. Eu non sei se erótico ou como é, mas é algo francamente bonito. Eu sempre leo este poema que dice quase ao final, porque ele xa estaba enfermo no capítulo apartado 8, dice: xa que viver feliz foi imposible, se quer morrer feliz se cadra e soño, ante que xuiz, que instancia e a que nivel ha de verse o recurso que interpoño. Se vida alegre, morte triste pede, pedirá vida triste e alegre morte? Mas se a lóxica embrulla na súa rede, ceiba esta realidade desa sorte. Recomendo a xente que queira coñecer o don Ricardo poeta que lea estes libros, porque os outros, claro, son da infancia, da xuventude, mas eu penso que a plenitude mental, investigadora e a madurez dunha persoa non está aos 20 anos, que me perdoe Xorxe, está a partir dos 40, dos 50, dos 60, 70, e el estaba próximo aos 80. Entón, pois, é unha virtude de ter idade, é unha virtude madurar e poder xa presentar algún texto original e creativo. Don Ricardo falece no ano 1990 en Santiago de Compostela. Eu tiña o visitado no sanatorio ese que está lá a Rosaleda. E lembro que lle entreguei as actas do segundo congreso que acababan de aparecer. Foi unha alegría grande ver ese libro. Pouco despois estiven tamén en Ferrol cando o presidente da Cámara Municipal foi nomeado fillo predilecto de Ferrol. Estaban ali dúas persoas de Ferrol ilustres, unha muller, Paloma Lago, que a mellor non sabedes quen é, mas foi moi famosa porque era unha modelo moi coñecida, e estaba don Ricardo. E era un espectáculo interesantísimo ver unha muller de Ferrol e outro señor de Ferrol, unha xuventude pletórica, fermosísima, e don Ricardo a madurez, a prudencia, a elegancia e todo aí. Neste número da Galia, o número 21, está pon in memoria profesor Carballo Calero, Ferrol, Santiago, 1990. Pois nesta revista, para os que desexen saber como faleceu don Ricardo, que pasaba, quen o acompañou, quen puxo necrolóxicas nos xornais, eu digo que a consulten, ten que estar nas bibliotecas porque sí que foi distribuída. Por exemplo, aquí hai o momento en que entran os seus restos mortais na igrexa conventual de San Francisco. Aquí temos homenaxe urxente, don Ricardo, certame Carballo Calero,
E logo, neste número, homenaxe urxente, aquí puxemos algunhas notas, demite da Real Academia Galega Xenaro Mariñas del Valle, porque dice que aí, non estando don Ricardo, el que non facía nada, e logo no Correo Galego de 31 de marzo aparece un artigo meu e digo Ricardo Carballo Calero, o noso mestre. E desde logo digo o mesmo que estou a dicer agora, é dicir que ten un poema, o mesmo que acabo de lembrar, e aparece outro traballo do profesor Martiño Santalla, que para min é un dos mellores biógrafos, sen despreciar a outra xente, dos mellores que há. E aquí, por exemplo, aparecen necrolóxicas da primeira promoción de licenciados en Filoloxía Galego-Portuguesa, Asociación de Profesores de Lingua e Literatura tal, Besa pola Normalización Lingüística, Asociación Cultural Terra de Melide, a necrolóxica da familia, e este é a necrolóxica da Asociación Galega da Lingua, que pagamos, que remedio, dicía, tens que dar diñeiro para a necrolóxica, hai que dar diñeiro, entón a xente dá diñeiro, e custarános, parece que 70.000 pesetas, unha cuantidade desorbitada. E entón aquí dicemos, vivo para sempre na historia da Galiza, está vivo. E logo aquí dice a Asociación Galega da Lingua e a revista Galia continuarán a luitar polo seu legado lingüístico e cultural, é o que estou dicendo hoxe aquí, Compostela e tal. Tamén aparece outra necrolóxica da Fundación Viqueira e logo algunhas referencias dos xornais, etc. Si vemos en Bolsaca quen están, pois evidente aparece a familia e así de toda a clase política. Non, pero non se vai ver esta, non. Non, despois así. Bueno, pero non van ver moito porque había aquí. Está o Parisorno, a familia, e logo dos que se ve aí, da clase política, o único que estaba era Xosé Manuel Beira. Non vin nin autoridades, en fin, non, cada un é moi libre de facer o que se queira, e moitos que andan agora falando de don Ricardo nin apareceron, nin estiveron, tampouco se perdeu nada, porque non pasa nada. Aquí neste número da Galia, tamén para deixar claro escrito que facía don Ricardo na Asociación Galega da Lingua, publiquei no ano 92 un traballo de 35 páxinas, onde explico como era, incorporo algunha carta de don Ricardo, onde dice que non se lle corrixan os seus textos, porque alguén do Consello de Redacción, eu non fun, en vez de respeitar coa contracción, enmendou e puxo con A, con M final A. Entón dice que non se podían censurar. Entón, que sería un atentado contra os seus direitos. Se chega a viver hoxe, non sei que diría, pero se correxiron obras, aquí hai, dice aquí, bueno, hai varias cartas que me dirixen a min, que están publicadas aquí, unha do ano 1984, falando do grande suceso do Congreso, aquí outra protestando porque lle mudaron unhas palabras no texto, outra máis do ano 85, e aquí aparece, pois, bueno, as notas finais onde se publicaron. Entón, que quer dicer que isto xa está escrito. Con posterioridade, o ano 1992, na Universidade de Vigo, curiosamente, pois publiquei, fixemos unha homenaxe a un dos máis importantes filólogos da historiografía lingüística, o profesor Hans Josef Niederere. Entón, editado polo Departamento de Filoloxía Española da Universidade de Vigo daquela época, claro. Isto foi no ano 99. Aquí há traballos en español, traballos en alemán, traballos en español, xa o dixen, despois en portugués, dous profesores da Universidade, un de Dautar e outro da Universidade Católica Portuguesa,
E tamén aparece o meu estudo minucioso e detallado onde poño, está escrito en galego, as rectificacións nas edicións da gramática do profesor Ricardo Carballo Calero. Estou falando moito, teño que cortar. No. Bueno, entón, digo, cando se edita, e revisei as 7 edicións, a primeira do ano 1966 e a última do ano 1979. E vou indicando en cada edición como el vai aproximándose ao galego-portugués e entón que a preocupación do profesor preocupouse por manter a súa gramática común actualizada conforme avanzo dos estudos e das investigacións sobre o galego. Hai unha progresiva aproximación á concepción unitaria da lingua galego-portuguesa moderna, etc. Entón, quer dicer que xa había este proxecto que non é un devaneo dos últimos anos da súa vida. E xa vou findar despois pasarei ás conclusións sobre todo o que é o reintegracionismo. Vou findar con os mellores traballos que se teñen publicado sobre don Ricardo Carballo Calero. Este está promovido aquí por un Concello de Ferrol, habría que por Cámara Municipal de Ferrol, e entón foi organizado pola Cámara Municipal e naquela altura o presidente da Cámara Municipal chamábase Xavier Irisarri, Vicente Irisarri Castro, alcalde de Ferrol. E deixou liberdade, eu escrevín como quixen, outro escreveu de outra forma, e aquí está. Con posterioridade, este libro foi reeditado no ano 2020, tamén pola Cámara Municipal de Ferrol, e aquí o presidente da Cámara actual, eu coñecino en Ferrol de lonxe, porque estaba moito ocupado. Aquí hai un saúda, e o alcalde de Ferrol chámase, pon aquí, Ángel Mato. Este é o que aparece aquí. Bueno, entón, quer dizer, é curioso que as dúas publicacións, máis, para min, as mellores, sobre don Ricardo, que se teñan feito en Ferrol, e, curiosamente, nese momento, o presidente da Cámara Municipal, eu supoño que sería militante ou simpatizante do Partido Galeguista, non coñezo moito os pequenos detalles, mas son realidades, por iso digo que o importante é scripta manem verba vola. E para ir findando xa a miña intervención, que non quero aburrir, e penso que falei demais, quería finalizar sobre que é o reintegracionismo, en que consiste, se é un invento moderno. Dunha forma moi sucinta, vou dicer, xa hai antecedentes do reintegracionismo no padre Sarmiento, nas Irmandades da Fala, que escreve un vocabulario das Irmandades. Tamén o Partido Galeguista no ano 34, que está aquí neste libriño que teño aquí de este marrón, publica un breve prontuario sobre o que é o galego. Se depois queredes que o lea, leo, porque don Ricardo, que eu saiba, non militou en ningún partido político, onde estivo máis próximo, non o sei, foi precisamente no Partido Galeguista. Entón, sobre quen defendeu o reintegracionismo xa desde o século XVIII, temos Sarmiento, e despois, por parte da filoloxía española, Ramón Menéndez Pidal, por parte da filoloxía portuguesa, Rodríguez Lapa, no Brasil, Celso Cuña, en Portugal, Lindley Sintra, en Brasil, Chaves de Melo, Silvio Lía, Evanildo Bexara, Malaca Casteleiro, que acaba de falecer pouco, e entre os lingüistas máis importantes da segunda metade do século XX está Eugenio Cosello, que estivo en Ourense varias veces. Entón, non é que sexa unha tolemia da María do Carmo, etc. E despois, que é o reintegracionismo? Podería falar un mes, dar dos aulas e aprender o uso de LH, NH, non leva máis de 30 segundos. Eu digo así.
que pasa co reintegracionismo? Evidentemente, era un proceso gradual naquela época, agora non sei como están. Eu sigo escrevendo, como se escrevo para publicar no Brasil, vai sair un traballo meu nunha revista Confluencia do Brasil, agora no mes de xuño, aí sigo a ortografía do acordo ortográfico, porén respeito léxico, morfoloxía, elementos sintácticos do galego, para que un do Brasil saiba isto non é así, non é que é galego. Ben. Despois, que pasaba coa ortografía? Xa no ano 1976, na revista Grial, houve unha polémica. Participa un filólogo románico dos máis importantes de Europa. Chámase Joan Corvinas. Era catalán e mandou un artigo defendendo que o galego tiña que reintegrarse. E entón daba unhas pautas sobre como podía conseguirse esa reintegración. Reintegrar, como di a palabra, hai algo íntegro, e entón, cando reintegras, pos algo nese conxunto. Pois, decía que o uso do LH, NH, ou S duplo, o X ou X, por exemplo, a xente sorpréndese cando digo o nome en galego Xorxe, escrévese con X e con X, e tú pronuncias Xorxe, escreves Xorxe. Por exemplo, na Generalitat de Cataluña, todo o mundo di, todo o mundo, os que teñen certa cultura, Generalitat. Eu lembro-me na miña mocidade, había unha actriz italiana, Gina Lollobrigida. É italiano, é así, no francés igual. E despois, por exemplo, teño un compañeiro que como el escreve era Xosé, con Xota, que é galego, é portugués, pois cando se fixo galeguista, puxo o X, e digo, para que fixeche o X, agora vai retirado. Ben, que pasa? Que a grafía é o que máis impacta nun idioma, porque eu podo facer unha proba a 10 alumnos, apresento un texto do galego que segue a xunta, e podo demonstrar científicamente que hai máis español que galego, comezando pola ortografía, polo léxico, etc. Entón, hai que conservar a singularidade do galego dentro do diasistema. Onde hai máis problemas neste momento é na nasalización. No galego non temos nasalización, polo menos que eu saiba. Pode ser que haxa algunha aldea, algún pobo que haxa nasalización. Si existe no Brasil, cando dicen nasán, entón é algo nasal, aquí non há. Entón, mostro-me reacia a usar o sao, con tilde nasalidade encima, non sei que decidirán. O léxico culto do galego ten que armonizar cos outros países de lingua portuguesa, Brasil e Portugal. E do ponto de vista da economía, non esquezamos Angola e Mozambique, todo isto, a parte de Portugal e Brasil. E despois, sobre as unidades léxicas que habería que corrixir no galego que se usa en todas partes, hai que partir dunha premisa e un axioma. O ideario que seguen os que fixeron, elaboraron esas normas, é o padrón do castellano. Por exemplo, vou por 3 exemplos que a mellor son vos coñecidos. En vez de por fronte a, hai por aí algunha publicidade, a fronte é isto, a parte anterior do cráneo. Aí existe unha locución preposicional que debe ser usar a locución é frente a ou face a, porque aínda que a palabra frente nesa locución parece español, hai moitas formas do español que coinciden co portugués, pero iso de, non sei que puñan o su fronte, a fronte isto, xa se ve que a fronte, non é... Outra idea, por exemplo, para que vexan como hai que distinguir un nivel culto científico dun nivel popular. Todos sabedes o que é unha lagoa, e as lagoas. As lagoas son masas de agua, non sei, xa verán por aí os químicos máis do que se lleu, mas en un texto escrito
aparece algo, que falta algo, sería unha lacuna, un termo latino. Nos textos escritos, lagoas, non hai agua que eu saiba, non sei se despois un químico dirá así, nos textos escritos tamén hai agua, que si o coronavirus e cando falou, non, eso é a verdade. Despois tamén hai que distinguir o galego popular das tabernas, que son moi nobres, que si te digo, o meu marido sempre louvaba a cantar nas tabernas, e dicía que era algo bon. Non son charlas, as charlas son entre amigos, cando unha persoa fala, o lógico utilizar palestras. Hai que recuperar a forma galiza e hai que despolitizala. Este é un termo que representa unha tradición histórica. Nen Otero Pedrallo, nen Ricardo Carballo, nin Calero, nin Cuevillas, nen Castelao militaban nun partido que agora utiliza Galiza. Eu dixenlle a un presidente dunha asociación, se tú estás coa Fundación Otero Pedrallo, como non utilizas Galiza? Dice, é que iso que non utiliza é tal partido político. Digo, estás equivocado. Esa é unha forma lexítima deste país. Vou citar 2 exemplos máis e desculpai se me estendín demasiado. Hai que distinguir entre o Concello, que é unha división administrativa, onde hai as parroquias, etc., e a Cámara Municipal. A Cámara Municipal é o lugar onde se fai normativas, onde se debate e onde se tratan temas do municipio. Entón, habería que distinguir o Concello e por Cámara Municipal. Temos a Cámara de Deputados, a Cámara do Senado, etc. E logo, xa por último, haberá que distinguir que un pazo non é un palacio. Entón, aquí hai un pazo provincial que en realidade non é un pazo. No pazo hai unha horta, hai unhas árbores, hai unhas galiñas, hai animais, flores, que eu saiba os pazos que se chaman así non son. Deberían ler os pazos de Ulloa e ver o que é un pazo. Ben, acabo, casi falei unha hora. Desculpai, agradezo a vosa atención, desculpai se non fun excesivamente correcta, non me volvades preguntar que fale de Ricardo Carballo Calero porque ainda vou falar moito máis. Entón, fixen unha síntese grande e aquí fico a vosso dispor para cualquier pregunta ou intervención. Pois, María do Carmo, teño unha. A ver, Xorxe, dime. No, a ver, non me deixades falar a min? Sí, a ver, Mejuto, fala. Mira, María do Carmo, eu teño unha pregunta precisamente sobre o que representa o reintegracionismo. A ver, que conste que o meu apelido leva unha iota e non a quitei. Non puxo un xis, non, así que a min non me reñas. Pero, por outro lado, eu creo que as linguas son cousas vivas. E, polo tanto, xa o dixo un poeta de Galicia somos nós, a xente máis la fala, se buscas a Galiza, en ti tes que atopala. O galego ten anos oscuros que provocaron a separación entre o portugués, a fala portuguesa e o galego como idioma. Eu creo que a verdade é que o que hai que buscar é que a xente fale galego, pero o galego que fala a xente. En ese senso, eu creo que intentar reintegrar o galego co portugués é como intentar reintegrar o galego-portugués no latín. É dicir, é historia, é algo que temos que ter presente, debemos estar fachendosos de que a nosa lingua que realmente é unha neta do latín e non unha filla, compartise raíces co portugués, co brasileiro, coa fala de Mozambique ou de Angola, pero eu creo que nós o que temos é que mirar para diante. E moitas veces, eu non sei agora, pero cando eu empecé a estudar galego, as pelexas que había entre os que defendían o reintegracionismo e os que defendían o normativismo, polo chamarlo de algún xeito, eu creo que perjudicaron máis o galego do que o axudaron. No senso de que, por exemplo, eu tive en clase de galego dende
dende sexto de XB. Eu sufrín o tiré a froxa, é dicir, o profesor de sexto seguía a normativa de mínimos, o profesor de séptimo era reintegracionista, o profesor de octavo creía no ILGA, o de primeiro de BUP viva a normativa da Xunta, e o peor de todo é o que estaba ben nos exámenes pa un ano, po seguinte estaba mal. Fomos toda unha xeneración marcada por esa pelexa. E logo despois a politización da lingua naquel momento representada polos que defendían a versión xunta e os que defendían a versión reintegracionista fixo moito dano, porque a xente empezou a identificar o galego que falas co partido ao que votas. Eso pasou. Eu vivín despois unha época onde máis ou menos houve certa paz e volveu a xurdir nas últimas eleccións entre Touriño e Feijóo, na que o galego volveu a entrar na discusión política. Eu creo que o galego non debería estar en ningún momento na discusión política, e os que facemos o galego deberíamos ser os galegofalantes. As linguas eu entendo que son vivas, non hai que ser, é dicir, xa sabemos que está Parménides, pero, bueno, todo flúe, a auga dun río non é a mesma dúas veces. Polo tanto, ti crees que merece a pena retomar esa discusión e non tentar chegar a unha solución que satisfaga a todos e evitar, precisamente con o noso idioma, sexa parte da pelexa política e cerrarse dunha puñetera vez a boca pois aos señores da Galicia bilingüe e de máis familia que eu creo que fan máis dano que ben cada vez que abren a boca, é dicir, que cada vez que din algo subo pan. Non sei que opinas ti, Marido Carmen. Eu opino o seguinte: afortunadamente, como tiveche un profesor luxista, outro de mínimos, outro de máximo, así saíche de intelixente, porque fixeronche pensar, non un papanatas que vai ali, esta normativa, esta non. Así que, por iso... Sí, pero a veces casi me costou o suspenso, Ben, pero ainda que te suspenderse non ías perder a túa intelixencia, porque non sempre son os máis intelixentes os que levan as mellores notas. Xeralmente, a xente intelixente está nese nivel, tú sabrás máis que a min, pero non neses que levan matrícula son os máis intelixentes. Entón, vou dicer o seguinte, mira, o problema do galego é un problema común con todas as linguas do mundo, porque o español non se fala igual en Andalucía. Por exemplo, outro día unha ministra socialista decía el SIS, e eu el SIS, digo, e esta como dice el SIS era el CIS, Centro de Investigacións Sociolóxicas. Sí, bueno, pero é que ao oír falar a esa ministra eu a veces chego a conclusión que entendolle moito mellor onde tras os montes que un lolairo. Perdón, un andaluz. Estásme dando... Mira, entón estásme dando a razón, e pensa outra cousa, me juto, ou me xuto, como você quiser. As linguas non son uniformes, e sempre teñen dentro dun padrón, hai unha norma culta, falaba na norma culta do galego, e despois a xente pode falar como vexa. Por exemplo, a Real Academia Galega é un exemplo de intelixencia, porque nas súas obras pon académicos Argentina, Venezuela, Colombia, Cuba, etc. Porque o español non se fala igual en Madrid que, por exemplo, en Buenos Aires, e non digamos Chile, México, Venezuela. Mas aí, e o conflito que hubo na lingua española no século XVI pola ortografía foi moi superior a conflitos lingüísticos hai en Alemanha nestes momentos. Conflitos lingüísticos hai en todas partes. E, ademais, pensa o seguinte, nunha lingua hai normas. E, ademais, hai un principio xeral nas linguas. O ideal da lingua é, primeiro, a economía. En segundo lugar, hai un ideal deóntico da linguaxe.
a xente debe de falar como os mellores. E logo hai que distinguir os rexistros. Hai vulgares, por exemplo, se eu estou aquí, o ético que eu non diga tacos, nin palabrotas, nin que introduza un rexistro propio deste momento, non? Entón, eu non vexo negativo, porque se naqueles momentos non houvese tanta perseguizón, censura e castigos dos reintegracionistas, na revista Galia aparecen profesores sancionados, non? Pois podo dicer que seguramente hoxe o galego estaría moito mellor, porque o que hai nas linguas tamén é un principio de utilidade. Portugal está aí. Hai empresas, Mercadona, Freud, en que etiquetas poñen nos PAC? Bueno, o señor Mejuto seguro que non vai a compra e non sabe. Si les as etiquetas están en portugués e en español. Claro, entón, pois será mellor que un alumno cara ao seu currículum do futuro, idiomas que coñece, portugués e inglés, ten 3 idiomas, é trilingüe. E se pon o galego, pois chegará a Padornelo, a Canda, ou non sei se nunha taberna aí cantar. Entón, que as linguas son fenómenos. E outra cousa, Mejuto, dicía Nebrija, sempre la lengua fue compañera del imperio. Entón, as linguas sempre son feitos políticos. Pero unha cousa é ser un feito político e outra cousa é politizar con argumentos que non son científicos por parte, ademais, por exemplo, vou dicer aquí, moita xente que dice hai que defender o galego, hai que falar galego, son os que pior o falan. Faz así unha nota e ves ese tema. E as linguas, profesor Mejuto, como a química, non chega con mamalas, hai que estudalas e hai que coñecelas. E dicía Coserium que ninguén fala toda a lingua e ninguén coñece toda a lingua. Entón, as linguas sempre hai que estar, a Academia Española renova a ortografía, fai o dicionario, vai incorporando termos, mas isto faise en todas as linguas, porque claro, agora entra o coronavirus, pois ese elemento verá que incorporarlo no DRAE das próximas modificacións. Agora, o que hai que ter moito cuidado, outro día dicía Darío Villanueva sobre esa tendencia tan escandalosa dos partidos políticos para criar denominacións e unidades léxicas inexistentes no idioma. E tú buscas no dicionario e non están. E que significa desescalar? Ese é un termo do inglés. E desescalar, pois, muita xente, tú tes unha escala, vai. Entón, claro, estamos sempre co tópico de que o pobo é quen máis ordena, mas despois quen máis ordena, sobre todo nas linguas, son os técnicos, que polo menos os expertos da lingua coñecémolos. E eu citei aquí os expertos da lingua, e ademais citei as bases. Pero hai moita xente que vai de experto da lingua e non saben a lingua, e estou falando de algúns académicos. Entón, quen entra nas academías? Non entran a veces os máis ilustres, os máis competentes. Isto pasa en todas as academías do mundo, non? Quen leva os premios? Non son os mellores escritores. Son a veces pois, xente mediocre, non? O que vou falar eu disto, profesor Meixuto, que non saiba o señor. Seino perfectamente. De feito, eu estou de acordo que o pobo é quen máis ordea e tamén estou de acordo con das cousas das que dis. De feito, eu creo que deberíamos empezar, Xurxo, a reclamar que o Partido Socialistas de Galicia logo leve colgado de Partido Socialista Operario Español, que sería a forma correcta de decirlo en galego. Mejuto. Veña, home, veña, se os madrileños hasta lles cambiou o nome o noso fundador, chamábase Pauliño. É unha actividade pública, toda opinión privada que teñas sobre o partido, actuacións e incluso compañeiros que integran o Consello de Ministros, en privado, por favor. Ben, pero... Simplemente digo que lle cambiaron do nome ao noso fundador, que se chamábase
Paulino Iglesias Pose. Polo menos non lle quitaron a doble S do segundo apellido. Pero enseguida cambiaron Paulino por Pablo. E non é o mesmo, sabes? Unha teoría que vou consultar a xente que sabe. Eu penso que a nai de Pablo Iglesias, evidentemente, se era de Ferrol, era dunha clase humilde. Eu lín algunha biografía moi dun tal Borobó, pero claro, como é un libriño, un folletiño, non lle dei categoría como para opinar. Mas a miña tese é que o nome, supoño que a mai de Pablo Iglesias falaría galego. No Ferrol dese momento, a miña nai vivía ali en Mugardos, e a fala era, home, se eras da Armada ou estabas nunha situación ben, pero eu penso que falaba galego. E o nome de Pablo en galego é Paulo. E seguramente, non o sei, porque non hai que comprobalo, a nai díalle Pauliño, que é un apelativo cariñoso o sufixo. E chegou a Madrid, escuitaron Pauliño e deberon de pensar que era Paulino. Pero non sei, isto hai que facer un estudo, coñecer a biografía con profundidade, partir de documentos serios, e a partir de aí podemos dicer, desde logo que si sei polo que lín, que Pablo Iglesias tiña lido muitísimo e que sabía latín. Non o sei porque eu a biografía foi moi breve, que era un home culto, que estaba todo o día lendo, cousa que agora os partidos, a xente dos partidos políticos, lé menos que lía o señor Pablo Iglesias Pose. É a miña tese, pero non o sei, e non me atrevo a pontificar. Bueno, hai algunha pregunta máis? Hai alguén máis que quera participar, facer algunha pregunta, algunha aportación? Bueno, Mejuto está pasando aí unha fotografía da firma de Paulino Iglesias. Claro. Claro, Paulino Iglesias. Claro. Afirma que Pablo Iglesias é de Turrión. Non, porque ese non me interesa. Bueno, pois se non hai ningunha aportación máis, quero agradecerche, María do Carmo, a túa colaboración, empregar tempo dun domingo connosco. Quero agradecerlle tamén ao técnico José Manuel por estar aí axudando, agradecerlle a todas as persoas que estiveron, tamén unha pequena mención aos compañeros e compañeiras de Juventudes Socialistas de Ponferrada, que non sei se seguirán conectados. Grazas por ter participado na nosa actividade, espero que vos gustase. Non teño nada máis que engadir, polo tanto, pomos fin a esta palestra sobre Carballo Calero. És un bon alumno, aprendiche. Para que non me rifes. Non, os profesores sempre temos que corrixir os alumnos. Sempre hai que corrixir para que sexan mellores. Mira o señor Mejuto, que listo saiu. Tiña profesor luxista, normativista, non sei que, e mira que ben saiu. Moi inteligente e moi ben formado.